Ampla participación dos comerciantes de Ribeira no cribado desenvolvido esta fin de semana entre os traballadores do sector. Estaban citados para realizar a proba un total de 840 profesionais, dos que case o 95% acudiu á chamada. De entre todos, tan só se detectou un positivo, un dato moi esperanzador para o Concello, que agarda iniciar canto antes a baixada de casos para sair do nivel de risco máximo. Outra das boas novas que nos deixa esta xornada na área sanitaria é o inicio da administración da segunda dose da vacina aos profesionais sanitarios e non sanitarios, tanto dos hospitais como dos centros de atención primaria das cabeceiras de servizo, onde se sitúan os puntos de atención continuada. Rafael Alonso, médico do Servizo de Nefroloxía do Hospital Clínico de Santiago, foi un dos primeiros en completar o proceso de inmunización. Anima a toda a cidadanía a seguir o seu exemplo e non dubidar ante a efectividade da vacina. Acabo de recibir la segunda dosis de la vacuna para el COVID, para lo que es la enfermedad COVID-19 y, bueno, transmitir que, bueno, es una tranquilidad, ¿no? Efectos secundarios hasta ahora se han reportado pocos, o sea que yo creo que tenemos que ser conscientes de que es la solución que tenemos para esta pandemia que nos está pues, cambiando la vida y creando grandes tensiones y que debemos hacerlo. Aquellos que duden de ello, pues que se animen y que pronto puedan tener la tranquilidad que yo tengo, pues teniendo la suerte de haber podido ya recibir la vacuna, que espero que pronto la tengamos todos, o sea que ánimos. Nesta segunda fase serán 10 os equipos de enfermería encargados de administrar a vacina nos distintos puntos de referencia. Os profesionais están a ser citados a través de SMS coa hora e lugar de vacinación, seguindo os criterios de priorización acordados polo Consello Interterritorial do Sistema Nacional de Saúde.